Os afeccionados do Ourense Club de Fútbol e os do Athletic de Bilbao, que tamén ten peña na cidade das Burgas, agardan ilusionados o encontro desta tarde con motivo da Copa do Rei. Na contorna do Couto, bares e negocios prepáranse para recibir os visitantes ante a previsión de encher o estadio. Mañá atarefada na contorna do Estadio do Couto nas horas previas dun encontro que xera expectación na cidade. Hai que disfrutalo porque isto só pasa unha vez na vida. Agardan a chegada duns 400 afeccionados do Athletic Club de Bilbao, ampliáronse as bancadas e hai espazo para preto de 8.000 persoas, todo un espectáculo para a cidade a golpe de xoves. Ya pasaron por aquí Oviedo y Girona, tuvimos la suerte de pasar de ronda con nuestra gente y nada, pues a intentarlo hoy otra vez, lo que te decía, la ciudad está patas arriba. Bares e negocios da contorna do estadio agardan unha tarde animada e prepáranse para recibir a afección. Van a vaciar neveres, van a pasárselo bien. Moita xente cando marcha pregunta por produtos típicos da zona para levarse. O ambiente ten estado máis ao redor do estadio, este repartiu máis á xente polo barrio completo. Neste bar quedaron os da Peña do Athletic para xuntárense antes do partido. Algúns veñen de Verín, a Peña de Dani Vivián, de Astorga, Ponferrada, Bilbao, por suposto, e tamén da propia cidade de Ourense. Alegría, va a haber moi bon rollo, somos xente así moi animada e que un bo ambiente, non buscamos problemas, só disfrutar do fútbol. Para os seguidores de Ourense será tamén unha ocasión para presumir de cidade. Sí, claro, é unha boa cidade para disfrutar, para ver e coñecer que Galicia é impresionante. Agardan repetir o éxito contra o Girona que levantou o estadio hai só 2 semanas.